Bem-vindo ao canal Historias OVNI. Subscreva o noso canal, pois todos os días publicamos historias de ovnis baseadas en acontecimentos reais. Apóyenos, faça like na nosa páxina se gosta do que facemos por si. Vale do Hudson, Nova York. A apenas unha hora de carro de Manhattan, encóntranse as pitorescas cidades de Westchester e Putnam. Locais onde profesionais de suceso e reformados procuraban paz e tranquilidade longe da agitación da cidade. Até marzo de 1983, os residentes destas zonas non facían idea de que as súas rúas tranquilas testemunharían unha das maiores e inexplicáveis vagas de avistamentos de ovnis da historia americana. Máis de 5.000 persoas, policías, enxeñeiros, profesores, donas de casa, testemunharían algo que mudaría a súa comprensión da realidade. Todos descreverían un objeto prácticamente idéntico, unha enorme estrutura en forma de V, do tamaño de un campo de futebol americano, pairando silenciosamente sobre as súas casas. Esta historia baséllase en relatorios policiais oficiais, depoimentos de testemunhas sob xuramento e na investigación do Dr. J. Allen Hynek, antigo consultor científico do proxecto Libro Azul da Forza Aérea dos Estados Unidos. 17 de marzo de 1983, 20:30, Brewster, Nova York. Dennis Sand está no quintal da súa casa, perto da Interstate 84. O escribán adjunto do condado de Putnam, de 35 anos, pai de 5 fillos e con 17 anos de experiencia no goberno local, olla para o ceu. O que ve, gélalle o sangue. Era un obxeto moito grande, diría máis tarde aos investigadores. A estrutura era cincento escura, metálica, quase como vigas. O obxeto parecía completamente silencioso. As luces eran iridescentes, brillantes, destacándose contra o ceo en 3 dimensóns. Parecía unha cidade de luces. Simplesmente pairaba no ceo, con todas as cores brillantes. Linda Nicoletti observa da llanela de súa casa, a 2 casas de distancia do pai natal. Ela ve un enorme obxeto en forma de V con fileiras de luces brillantes ao longo das súas asas, a flutuar lentamente en direzón á casa do sopiciño. Son tantas luces que é imposíbel contalas. Todas as cores do arcoíris, con unha luz moito máis brillante e maior no centro, na parte inferior. Ela abre a llanela e ouve o son dos motores. Silencio. Silencio absoluto. Anormal. O obxeto faz unha curva de 90 graus, unha manobra imposíbel para cualquera aeronave coñecida. Ela ve Dennis, pai natal, a correr por baixo dele en cuanto o obxeto pasa sobre o seu quintal, bañado pela luz do ovni, que ilumina toda a área. Os pensamentos comezaron a inundar a miña mente, admite Sand máis tarde. Pensamentos da nave a aterrar, pensamentos de encontrar un ser alienígena, pensamentos de rapto. Todo o tipo de pensamentos asustadores comezaron a invadir a miña mente. Ao mesmo tempo, o señor Nicoletti ve que o tránsito na Interstate 84 está parado. As persoas están a sair dos seus carros apuntando para o seu. Linda Nicoletti pega no seu telefone e liga para o gabinete do xerife de Brewster. O despachante dislle que receberon inúmeras chamadas sobre un OVNI, e que os policías estaduais tamén viron un. Ed Barnes, enxeñeiro informático, está a conducir pela autoestrada con a esposa naquela noite. De repente ve un obxeto a pairar directamente acima do camião á súa frente. Un feixe ofuscante de luz branca emana do OVNI, descendo e engulindo o camión. A luz permanece acesa durante algúns segundos e depois apágase. O condutor do camión, en pánico, engrena a marcha e acelera. Sou un piloto familiarizado con todos os tipos de aeronaves movidas a hélice, insiste Barnes aos investigadores, e teño a certeza de que non era ningún tipo de aeronave con a cual eu estexa familiarizado. O que vi naquela noite non era deste planeta. 24 de marzo de 1983, 20 horas e 45 minutos. Yorktown, Nova York. O agente Kevin Soravilla patrulla a Route 118, perto do Triangle Mall. De repente ve un grande objeto a voar para sul.
a menos de 300 metros acima do centro comercial. Era un objeto en forma de V, e había luces verdes, vermellas e ámbar a cruzar o objeto no ceo. Recorda Soravilla. O objeto móvese silenciosamente. Depois, de repente, faz unha curva de 45 graus e acelera. O Departamento de Policía de Yorktown receberá máis de 100 chamadas nesa noite. Nesa mesma noite, Hunt Middleton tiña acabado de saír de un autocarro e camiñaba endirezao na súa casa, en Bedford, Nova York, cuando reparou en luces coloridas invulgares a través das árbores. Ele simplesmente ficou parado no ceo, dis Middleton. Continuei a observar durante 5 minutos, e o objeto non se mexeu. Pouco depois, o consultor informático Steve Whittles, de Carmel, Nova York, observou o mesmo objeto a deslocarse lentamente para leste, acima da liña das árbores. A apenas 400 metros da observación de Whittles, o Dr. Lawrence Greenman, a súa muller, Joanne, e as súas 3 fillas, observaran o ovni con binóculos en cuanto este paraba no ar e pairaba acima das árbores. O policía Andy Sandhoff está a traballar no turno da noite cando ve unha serie de luces no ceo. O seu parceiro, o policía William Wolf, ve o mesmo objeto ao mesmo tempo, mas descríbeo como unha serie de pequenos avións que voan en formación cerrada. Esta discrepancia nas descrizóns entre os dois policías, observando o mesmo objeto en simultáneo, tornarseá un dos misterios máis perturbadores da noite. Como poderían dois observadores treinados ver coisas tan diferentes? 26 de febreiro de 1983, Lago Carmel, Nova York. Monique O'Driscoll, unha profesional de saúde mental de 38 anos, segue o rastro de unha nave en forma de bumerangue con luces pulsantes vermellas, azuis e ámbar. O objeto móvese tan lentamente que ela consegue discernir a súa estrutura, escura, metálica, maciza. As luces mudan de cor en sincronía, primeiro todas amarelas, depois brancas e por fin todas azuis. Verán de 1983, Stormville, Nova York. O controlador de tráfego aéreo Anthony Capaldi avista un obxeto a voar nas proximidades. Como profesional familiarizado con todos los tipos de aeronaves, afirma categóricamente: se fosen aeronaves a voar en formaceo, as testemuñas deberían ter ouvido o ruído do motor. Como moitas testemuñas non relataron cualquier ruído, a teoría da aeronave en formaceo cerrada parece unha explicación improbável. 14 de junio de 1984, 22 horas y 15 minutos. Central nuclear de Indian Point, Buchanan, Nova York. Un policía de 35 anos da Autoridade de Energía do Estado de Nova York, que traballa como seguranza no complexo do reactor nuclear de Indian Point, testemuña o incidente máis alarmante de toda a onda de avistamentos. Un obxeto surlle do portón leste do complexo. «Ei, é outra vez aquele OVNI!», grita un dos guardas pelo radio. 5 guardas, incluindo 2 supervisores, corren para o exterior. Carl, nome ficticio para proteger a súa identidade, describe o que acontece a seguir. Aproximouse basicamente da mesma direzón de antes, e desta vez as luces estaban a mudar. Primeiro, todas amarelas, depois brancas e depois todas azuis. As luces estaban dispostas en semicírculo e ben atrás había unha luz vermella intermitente. A medida que o objeto se aproximaba da estación, eu estaba a cerca de 150 metros dele. Parecía un cone deselado. Víase que era un objeto sólido do tamaño de 3 campos de futebol. Nesa altura, ele estaba directamente acima de min. O objeto paira sobre o reactor número 3, o único en funcionamento naquele momento. O impensável acontece. Os sensores de detección de movimento deslíganse. Todo o sistema de alarme falla. Dentro da consola de seguranza, o computador que controla todos os sistemas de seguranza e de comunicación deslígase. As cámaras continúan a rexistrar os acontecimentos, mas esas grabazoes desaparecen misteriosamente. O comandante contacta Camp Smith, unha base da Guarda Nacional de Nova York a menos de 16 kilómetros de distancia, solicitando a identificación do obxeto. Non a resposta. De seguida he pedido que un helicóptero armado abata o obxeto.
Os guardas receben espingardas con ordens para abrir fogo contra o OVNI se este non se afastar da estación. O comandante deu a orden para retirar as espingardas. Confirma outra testemunha. O obxeto paira sobre o reactor durante 15 minutos, unha eternidade para quen observa debaixo, antes de se afastar lentamente en dirección a Peekskill. No día seguinte, o comandante da seguranza informa. Non aconteceu nada. Debendo o acontecimento ser esquecido. Nos días seguintes, representantes da Comisión Reguladora Nuclear dos Estados Unidos visitan a central e todo o sistema de seguranza é reorganizado. Jerry Culliton, repórter da estación de radio WIP en Mount Kisco, Nova York, recebe a confirmación de Cal Patrick, do Gabinete de Informacións da estación, de que os avistamentos ocorreran de facto. Mas cuando solicita unha copia do relatorio do incidente con o OVNI, é informado de que todos os procedimentos e medidas de seguranza aquí tomados son completamente confidenciais para proteger a nosa propia seguranza. 24 de julio de 1984, 22 horas y 20 minutos. Indian Point novamente. Desta vez, un objeto con 270 metros de comprimento paira sobre a estación. Un seguranza descréveo como tendo 30 metros de comprimento e 270 metros acima da estación. Nesa mesma noite, a 32 kilómetros da estación, Bob Pazzuoli, residente en Brewster, filma o OVNI. Estas imaxes serán analizadas 2 veces por cientistas do Laboratorio de Propulsan Ayacto en Pasadena, na California. A imaxe no vídeo permanece sen identificación até hoxe. Agosto de 1984. A organización Citizens Against UFO Secrecy, CAUS, recibe centenas de relatos de un grande obxeto en forma de bumerangue a pairar sobre árbores, con luces e un zumbido suave. Peter Gersten, responsable da organización, ofrece unha recompensa de $1,000 por informaciones sobre os pilotos que pilotan aeronaves ligeiras a partir do aeroporto de Stormville. Alguns admiten voar en formación en V con luces brillantes, autointitulándose marcianos. Mas os seus voos non explican todos os avistamentos, especialmente os obxetos macizos e sólidos a realizar manobras imposibles en completo silencio. 28 de agosto de 1984. Brewster, Nova York. Unha conferencia sobre ovnis atrai máis de 500 persoas. O doutor J. Allen Hynek, antigo consultor científico do proxecto Blue Book da Forza Aérea, profere o discurso principal. Esto é absolutamente bizarro, diz a platella. Non há unha explicación lógica para isto. Hynek e outro orador afastan a idea de que un pequeno grupo de Cessnas posa ser o responsável. 1990. Wappingers Falls, Nova York. Unha muller está parada no semáforo de un cruzamento cando un enorme disco circular aparece acima do cruzamento e paira a baixa altitude. Era tan grande que cobría o cruzamento e estendíase para alén dele, conta os investigadores. A parte inferior do disco posúe varios círculos concéntricos de luces circulares que se moven en direcciones alternadas, no sentido dos ponteiros do reloxio, no sentido contrario e no sentido dos ponteiros do reloxio. Outros condutores observan chocados o objeto simplesmente a flutuar acima do cruzamento en plena luz do día. O sargento Kenneth W. Spiro, da Policía Estadual de Nova York, afirma que un dos seus agentes desmentiu os avistamentos como unha farsa ao seguir o rastro do VNI até ao aeroporto de Stormville, no condado de Dutchess. Era un grupo de avións ligeiros. Boame información, dice Spiro a New York Times. Mas os rexistros policiais non confirman cualquier detención dos pilotos. O portavoz da Autoridade de Energía de Nova York, John Bransford, afirma que os policías non estaban armados con espingardas e que o investigador de ovnis, Philip Imbrogno, pode estar a inventar coisas ou a aproveitarse do que as testemuñas lle deran e a exagerar. Mas testemuñas mantén os seus depoimentos. Eu vi. Vou para o túmulo a dicer iso. Declara Christopher, unha das testemuñas oculares. Outra testemuña, un piloto profesional con moitas horas de experiencia en voo nocturno,
afirma, o que ficeran, levantar voo e formar unha formación, precisamente posicionada, que se manteve en formación durante moito tempo, foi moito difícil de realizar, se fosen de facto aeronaves ultraleves. Até hoxe, o tenente Kevin Soravilla, do Departamento de Policía de Yorktown, non consegue explicar o que viu. Estaba un silencio mortal. Dis, non se oía nada. Era demasiado silencioso para ser un ultraleve. Fiquei inquieto. Non hai explicación lógica para o que foi. Non estou a dizer que había homensiños verdes a pilotar aquela coisa. Simplesmente non consigo explicar o que era. Pete Bertin describe unha observación que fez en meados da década de 1980 en cuanto frecuentaba un colegio interno masculino en Katona. Ele e varios outros alumnos testemunharon unha estrutura enorme e silenciosa a pairar sobre a escola. Tiña a largura de varios campos de futebol, recorda. O obxeto ficou perfeitamente inmóvel, bloqueando as estrelas, antes de desaparecer repentinamente. 1987. A Ballantine Books publica Night Siege, UFO Sightings in the Hudson Valley, da autoría dos falecidos J. Allen Hynek, Philip J. Imbrogno e Bob Pratt. Imbrogno relata ter testemuñado un 9NI no Vale do Hudson durante 5 minutos. Observa semellanzas entre o obxeto no Vale do Hudson e o bombardeiro furtivo recentemente desclasificado. 1992. Os avistamentos tórnanse tema de un episodio do programa televisivo Misterios sen solución. Robert Stack conta a millóns de telespectadores sobre os acontecimentos no Vale do Hudson. Testemuñas, de Brewster a Chappaqua, afirman ter visto algo no ceo. O episodio desperta unha nova onda de interese pelos acontecimentos de quase unha década antes. Brian Dunning, un investigador cético, suxere que os pilotos de ultraleves practicaban voos en formación, primeiro durante o día, e a medida que gañaban confianza, a noite. Desenvolveron formazones compactas de aeronaves con apenas 15 centímetros de espazo entre as pontas das asas. Escreve. Os pilotos desligaban as luces exteriores en simultáneo, facendo con que a aeronave parecese desaparecer do ceo. Variaban as súas formazones, desde crescentes e círculos a cruces, que vistas do solo parecían losangos ou figuras en V. Mas esta teoría non explica as observaciones de objetos sólidos macizos que bloquean as estrelas. Nen explica o incidente en Indian Point, onde os sistemas de seguranza da central nuclear fallaran. Non explica o completo silencio de obxetos do tamaño de un campo de futebol, que pairan a unha altitude de apenas algunhas centenas de metros. E non explica por que é que millares de testemuñas, incluindo observadores treinados, como policías e controladores de tráfego aéreo, non recoñeceran a aeronave. Estamos en 2014. O tenente Kevin Soravilla, agora reformado, aínda procura respostas. Máis de 30 anos se pasaran desde aquela noite na Rota 118, mas a memoria permanece vívida. Foi asustador, dis. Estaba a voar moito baixo. Era un obxeto en forma de V, e había luces verdes, vermellas e ámbar. Contactou os aeroportos, mas non encontraran nada nos seus radares. Contactou a base aérea de Stewart para verificar se tiña visto unha das súas aeronaves de transporte C-5. Oficiais da Forza Aérea dixeran a Soravilla que non había C-5 na área. 2017. O cineasta Joe Miale recorda a súa memoria de infancia de unha nave triangular con luces coloridas, movéndose lentamente sobre as nosas casas, no Vale do Hudson. Esta recordazón consolidou o seu fascinio eterno pela ficción científica, mas para ele e para millares de outras testemuñas non era fantasía, era a realidade. 2021. As autoridades de defensa e de inteligencia dos Estados Unidos divulgan un relatorio de 9 páginas recoñecendo a existencia de fenómenos aéreos non identificados, UAPs, e o perigo que poden representar para o tráfego aéreo e a seguranza nacional. O relatorio suxere que non existen datos suficientes para determinar a origen dos obxetos. Moitos residentes do Vale do Hudson non precisan de un relatorio oficial do goberno para se convenceren de que os ovnis son reais. No mesmo ano, o Museo dos OVNIs e do Paranormal
foi inaugurado en Pine Bush, no corazón do Vale do Hudson. O director do museo, Lance Hallowell, afirma que houve facilmente perto de 3.000 avistamentos na región de Pine Bush. Un restaurante chamado The Cup and Saucer aínda funciona na mesma cidade, con un grande disco voador en destaque na placa por cima da porta. 2024. O Discovery Channel e o History Channel continúan a exhibir documentarios sobre avistamentos de ovnis no Vale do Hudson. Kevin Agate Knuth, profesor de física na Universidade de Albany e investigador de ovnis, observa, principalmente porque os militares ten moita dificultade con estas coisas. Os pilotos depáranse con elas todos os días. Cita o exemplo de 2015, cando o USS Roosevelt estaba no Golfo Pérsico e os pilotos avistaran ovnis a camiño da Siria. Decembro de 2024. Unha nova onda de avistamentos de drones espállase de Nova Jersey para o Vale do Hudson. Moradores voltan a relatar luces extrañas no seu. A historia repétese. Los senadores de Nova York, Chuck Schumer e Kirsten Gillibrand, juntamente como seus colegas do outro lado do corredor, Marco Rubio e Mike Rounds, copatrocinan unha lei para desclasificar os rexistros de vigilancia da Mariña dos Estados Unidos. O que aconteceu realmente nos ceos do Vale do Hudson na década de 1980? Serían pilotos brincallones a voar en formación cerrada, como afirman os céticos? Serían experiencias militares secretas con tecnología furtiva? Ou millares de testemunhas encontraron realmente algo sobrenatural? As respostas continúan tan elusivas como os propios obxetos que apareceran e desapareceran no ceo noturno do Vale. Dennis Sand faleceu en 2019, aos 75 anos, após 37 anos no cartorio do condado de Putnam. Nunca recebeu unha explicación para o que viu naquela noite de marzo de 1983. O seu fillo, que estaba con ele nesa noite, aínda se lembra do medo nos ollos do pai cando un enorme obxeto pairou sobre a súa casa. Pensamentos da nave a aterrar, recordou Sand. Pensamentos de encontrar un ser alienígena. Pensamentos de ser abducido. Os sistemas de seguranza da central nuclear de Indian Point fallaran durante o avistamento do OVNI. Imagens de vídeo que desapareceran misteriosamente. Policías con espingardas prontos para disparar contra un objeto do tamaño de 3 campos de futebol que pairaba sobre o reactor nuclear. Unha visita da Comisión Reguladora Nuclear e a subsecuente reorganización de todo o sistema de seguranza. Unha negación oficial de que algo teña acontecido. Todo isto está documentado, testemuñado, mas aínda sen explicación. O doutor J. Allen Hynek, un homen que comezou como cético no proxecto Libro Azul e terminou como crente, considerou os acontecimentos no Vale do Hudson un verdadeiro misterio. Morreu en 1986 sen encontrar resposta. Philip Imbrogno continuou a súa investigación durante moitos anos, recollendo depoimentos de centenas de testemuñas. Bob Pratt, coautor de The Night Siege, dedicou anos a documentar o fenómeno. Os rexistros policiales confirman centenas de chamadas na noite de 24 de marzo de 1983. Artigos de jornais da época, no Westchester Rockland Daily Item, no Portchester Daily Item, no Poughkeepsie Journal e no New York Times, documentan os acontecimentos a medida que se desenrolaban. A televisao local transmitiu imaxens de luces misteriosas no ceu, mas neñuma explicación foi dada. Non estou a dicer que había homenciños verdes a operar esta coisa, insiste o tenente Soravilla anos máis tarde. Simplesmente non consigo explicar o que era. Esta incapacidade de explicar, este foso entre o que foi testemuñado e o que pode ser comprendido, está no cerne do horror do Vale do Hudson. Non o horror dos monstros ou das invasois, mas o horror do descoñecido, pairando silenciosamente sobre as nosas casas, observando, esperando. Carros parados na Interstate 84, os seus condutores parados no pasello, ollando para cima. Telefones da policía a tocar sen parar. Crianzas encostadas ás llanelas, observando a cidade de luces pairar sobre os seus cuartos. Seguranzas de centrais nucleares con espingardas en puño. Tudo aconteceu. Está tudo documentado. É tudo real. Un obxeto do tamaño de un campo de futebol
non debería ser capaz de pairar en completo silencio. Non debería ser capaz de facer curvas en ángulo reto. Non debería ser capaz de acelerar de cero a velocidades incríveis en segundos. Mas millares de persoas ya o viran facer exactamente iso. Policías, enxeñeiros, médicos, profesores, persoas treinadas para observar, analizar y relatar factos, testemuñaran todos o mesmo fenómeno imposível. Parecía unha cidade flutuante, con luces brillantes que desafiaban as leis da física. Dice un morador: leis da física, as regras que reguen a nosa realidade, determinan o que é posíbel e o que é imposíbel. Mas o que acontece cando o imposíbel estaciona por cima da súa casa e simplesmente paira alí, desafiando a gravidade, a aerodinámica, tudo o que sabemos sobre o funcionamento do mundo? O gerente da CPI Photo Finish en Yorktown relatou: vemos moitas fotos de ovnis. As persoas chegan, entregan o filme e dicen: cuidado con iso. Corremos para fora con unha cámara porque algo estaba a sobrevoar a nosa casa. Centenas de fotos, vídeos, probas físicas de un evento que algúns dicen nunca ter acontecido ou que foi simplesmente un grupo de pilotos brincallóns, mas os pilotos brincallóns non conseguen desativar os sistemas de seguranza das centrais nucleares. Os ultraleves non conseguen planar silenciosamente con ventos de 25 nós. Cessna 152 non conseguen formar un obxeto sólido que bloquelle as estrelas. E, no entanto, a explicación oficial insiste precisamente nisto, que millares de persoas, independentemente, ao longo de varios anos, confundiran de alguma forma pequenos aviones con unha nave enorme e silenciosa. O portavoz da Comisión Reguladora Nuclear, Brian Norris, dice que recebeu un pedido de imbrogno, baseado na Lei de Liberdade de Información, sobre o incidente en Indian Point, mas que non ten documentación da vigilanza. Non há documentación do acontecimento que levou os guardas armados a preparárense para disparar sobre a instalación na cima do reactor nuclear. Non existe documentación da falla no sistema de seguranza. Non há documentación da visita dos funcionarios da NRC no día seguinte. Todos os procedimentos e medidas de seguranza aquí adotados son completamente confidenciais para protexer a nosa propia seguranza, dice o Indian Point cando os repórteres pediran informazóns. Seguranza. Mas seguranza contra o qué? De pilotos brincallones? Ou de outra coisa, algo que posa desativar os sistemas de seguranza da central á vontade, algo que posa pairar sobre o reactor durante 15 minutos en cuanto os guardas observan impotentes debaixo? Unha muller que viu un disco enorme sobre un cruzamento en Wappingers Falls en 1990 dice que o que máis a chocou foi que ele simplesmente flutuou ali. Flutuou. Non voando, non pairando, mas flutuando, como se o ar fose agua e as regras normais non se aplicasen. Círculos concéntricos de luces na parte inferior giraban en direzóns alternadas, no sentido dos ponteiros do reloxio, no sentido contrario, no sentido dos ponteiros do reloxio, un padrón hipnótico que non facía sentido, non servía cualquier propósito opio. Nunca falei sobre isto antes, e o meu amigo e eu nunca falamos sobre isto, admitiu unha testemuña sobre o seu avistamento no verán de 1983 no lago Hessian, en Bear Mountain. Silencio. Moitas testemuñas permanecen en silencio durante anos, décadas, incapaces de procesar ou explicar o que viran. O objeto pairaba 30 a 60 metros acima do lago. Sen son, apenas luces. Era enorme, un campo de futebol de comprimento e moito largo. Tiña unha distinta cor metálica escura cincento preta, e eu estaba tan asustado que me agarrei a unha árbore para salvar a miña vida. Ele agarrou unha árbore, unha áncora física para o mundo coñecido en cuanto o descoñecido pairaba acima. Unha das luces bañoume con unha luz branca, e das outras non me lembro ben, pois acho que entrei en xoque. Xoque. A mente a fecharse diante do imposíbel. Partiu silenciosamente e sen ser notado. Este é tal vez o detalle máis perturbador de todos. A forma como estes objetos gigantescos simplesmente desaparecen. Sen son de aceleración, sen rasto de escape, sen desaparecer gradualmente na distancia. Nun momento están alí,
a dominar o ceu, a tapar as estrelas, e no momento seguinte desaparecen, como se tivesen atravesado un veo invisível, pasando da nosa realidade para... onde? Isto será explicado como extraterrestre? Dice Peter Gersten, do CAUS. Alguén tentou fotografar o obxeto, mas evitou ser captado en filme. Evitou, como se tivese vontade, inteligencia, consciencia, de estar a ser observado e documentado, como se estivese a brincar ao gato e ao rato con os que estaban lá en baixo, revelándose as centenas, mas evitando probas definitivas. O ano é 2025. Oye, o ceu sobre o vale do Hudson está calmo, mas a memoria permanece. En Pine Bush, os turistas visitan o Museo dos OVNIs, examinando recortes de jornais desbotados e fotografías granuladas. En Yorktown, o tenente reformado Soravila aínda olla para cima ocasionalmente, examinando o ceu. En Indian Point, que foi finalmente encerrado en 2021, após décadas de controversia, as grabazoes daquela noite de xuño e jullo de 1984, se é que alguma vez existiron, permanecen confidenciais ou destruídas. As testemunhas embellecen e morren, levando consigo as súas historias. Mas os seus depoimentos, sob xuramento, rexistados en boletíns de ocorrencia, publicados en jornais, exhibidos na televisión, mantense. Millares de persoas viron algo que non debería existir, víranno claramente, repetidamente, ao longo dos anos. Relataran as autoridades, que se viron a sí propias e depois negaran ou explicaran de formas imposíveis. O seu acima do vale do Hudson guarda os seus segredos, mas aqueles que lá estaban nos seus quintais ou á beira da estrada, ollando para a cidade silenciosa de luces que flutuaba acima deles, saben a verdade. Algo estaba alí, algo vasto, silencioso e imposível, algo que desafiaba a nosa comprensión da realidade, algo que nos observaba tan atentamente como nós o observábamos, e talvez algo aínda estexa lá fora, a espera na escuridán para lá das nosas luces, pronto para reaparecer cuando menos esperamos. Porque se aconteceu unha vez, se millares de persoas viron realmente o que dicen ter visto, entón pode voltar a acontecer, a cualquier momento, en cualquier lugar. Mesmo esta noite, en cuanto lee isto, algo enorme e silencioso pode estar a pairar sobre a súa casa, a observar, a esperar. Olle para a súa llanela, ousa o silencio. Porque no vale do Hudson na década de 1980, o silencio significaba que eles estaban lá. O incidente no vale do Hudson continúa a ser unha das ondas máis extensas e ben documentadas de avistamentos de ovnis da historia. A pesar de millares de relatos de testemuñas, incluindo policías, militares e autoridades civís, non foi dada cualquier explicación oficial. As tentativas de explicar os acontecimentos como unha brincadeira de pilotos fallan cando se consideran as características físicas dos obxetos observados e as circunstancias dos avistamentos. O incidente na central nuclear de Indian Point, onde os sistemas de seguranza fallaran e os guardas armados estaban preparados para abrir fogo contra un objeto acima do reactor, continúa a ser particularmente perturbador. Os registros dese evento, se existiran, nunca foran tornados públicos. A Comisión Reguladora Nuclear nega a existencia de cualquier documentación, a pesar dos numerosos relatos de testemuñas. Oye, o Vale do Hudson tornouse un local de peregrinazón para investigadores de ovnis e turistas. O Museo de Ovnis e Paranormalidade de Pine Bush continúa a atrair visitantes ávidos por aprender sobre os acontecimentos da década de 1980. Os acontecimentos inspiraran inúmeros libros, documentarios e estudos, mas para aqueles que lá estaban, que viran os objetos con os seus propios ollos, non é unha questán de fe ou ceticismo. Para eles, foi simplemente o que aconteceu. Unha intrusao inexplicável e inegável do descoñecido nas súas vidas cotidianas, que mudou para sempre a súa comprensión do que é posível. Todos os acontecimentos, datas, nomes e locais descritos nesta historia foron retirados de fontes documentais. Os diálogos baséanse en citacións directas de testemuñas ou reconstruídos a partir das súas descricións detalladas dos acontecimentos.
Nenhuma personaxe no evento ficticio foi adicionado á base documental desta historia. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscriba o noso canal para se manter actualizado con as novidades. Cóntenos nos comentarios. Acredita en ovnis? Tal vez vose propio ya teña visto algo inexplicábel